Pois esta é a cuarta edición da Festa do Monte, da Feira do Monte, de tanto monte, monte tanto, que decidimos facer en Trasmonte, ademais, vinculando todo o que é o nome e todo eso, porque, bueno, queremos poñer en valor os produtos do campo, do agro, do monte, que hai en Galicia, pero sobre todo que temos no Concello de Ames, non? O Concello de Ames é coñecido, sempre se vincula máis cun concello urbano, por Milladoiro e Bertamiráns, pero tamén hai moitas persoas, temos 11 parroquias con 120 núcleos rurais, e aí hai moitas persoas que tamén teñen unha actividade vinculada á agricultura, vinculada ao monte, vinculado en definitiva ao sector primario. E é o que queremos poñer en valor, non? O monte de Ames é moi productivo, todo o Val da Maía ten moita importancia e durante anos foi considerada, ademais, se dicía que era a despensa ou a horta de Compostela, non? Por eso nos gusta que veñan non só os veciños e as veciñas de Ames, sino tamén toda a contorna coñecer todos os produtos que temos aquí e, bueno, contamos hoxe con 25 expositores, contamos con infinidade de degustacións de produtos de cárnicos, setas, bueno, pulpo incluso, unha pulpería este ano porque ampliamos un día máis o que é a festividade e, bueno, xa se ve, vai nos acompañando o tempo polo de agora e esperamos que sexa un éxito. Son José Antonio Liñares, da Asociación Galega de Castañas e dos Outros, que estamos colaborando co Concello de Ames para facer un curso de poda de castiñeiro moi intuitivo, porque ademais estamos moi satisfeitos de que a xente está moi participativa e moi interesada neste taller de formación de enxerto. Seguimos teniendo un problema, que la zona de cambio no nos llega a tocar correctamente, aunque nos toca, porque la zona de cambio la tenemos aquí debajo. Por tanto, nosotros, para fomentar la zona de cambio, lo que vamos a hacer es un cortecín muy fino aquí, porque esa corteza es muy fina, y un corte aquí.